Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinga. Desgraciadamente non coñezo persoalmente a Toño Núñez, nin lera ata esta noite a súa palabra, pero buscarei sen pausa os seus traballos, pois gústame moito a súa forma de expresar as súas reflexións. Hoxe porei voz a este magnífico poema que sen dúbida nos fará pensar nos calificativos que ás veces adoitamos sin saber moi ben por qué. Titúlase Meu pai é comunista. Meu pai non vai á misa. Meu pai traballa os domingos. Meu pai é comunista. Meu pai ten unha fouce, comunista. Meu pai ten un martelo, marxista. Meu pai ten un arado de pau, leninista. Pero tamén ten unha vaca, capitalista. E 4 fillos que manter, masoquista. Meu pai arrea feixes de toxos, gadaña a erva da curveira, bota e recolle a colleita. Meu pai érguese ás 6 da mañá e vai plantar pinos para a Icona. Meu pai foi a Francia clandestino, traballar na madeira, e non cobrou unha peseta. Meu pai é comunista. Pobre meu pai, non entende os meus versos. Gracias, Toño Núñez.